Os feitos remóntanse ao ano 2007, cando o Concello de Lalín expropiou varias fincas na rúa Ramón Aller e na zona de Don Ramiro para construir esta rotonda na Avenida de Madrid. En total, víronse afectados algo máis de 7 metros cadrados dunha parcela valorada polo xurado de expropiación forzosa de Pontevedra en 340 euros. O Concello recorreu esta contía por considerala excesiva e agora o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia ampara a valoración feita por responsables municipais.